Ola, son Cristina de segundo da ESO. Hoxe veño falar do libro Matilda, escrito por Roald Dahl. Este conto fala dunha historia moi bonita. Normalmente, a maioría dos pais, como conta no libro, pensan que os seus fillos son os mellores, que nunca fan nada malo, pensan que estudian moito e que culpa aos profesores se non saben máis do que saben. Este non é o caso dos pais de Matilda. Os seus pais non se preocupan polos seus estudos, pensan que é unha nena que non ten modais, por iso andan a insultar, pero ela ten un cerebro increíble. Con tan solo 5 anos sabe ler, sabe as tablas de multiplicar e, ademais diso, sabe multiplicar mentalmente dunha forma enxeñosa. Isto débese a que case todos os días pola tarde está soa na casa. Entón acode á biblioteca, onde a bibliotecaria lle axuda a elixir todos os libros que vai ler. Cando empezou a escola, a súa profesora, a señorita Honey, descubriu a talentosa rapaza que tiña diante dos seus ollos. Decidiu ir a onde a directora, a señorita Trunchbull, que era moi temida polos rapaces, xa que era moi mala. Esta non fixo nada. Cada xoves, a directora ia á súa clase a comprobar que aprenderan. A amiga de Matilda, Lavander, quixo facer unha broma á directora, metendo un animal no seu vaso. Cando a directora se decatou, botoulle a culpa a Matilda. A Matilda empezaron a ferver os ollos da ira, facendo que lle caese un vaso de agua por riba da directora, descubrindo así que tiña poderes. O meu personaxe favorito é Matilda, xa que me parece unha nena maravillosa, cun excelente cerebro. Aínda que sexa pequena, se alguén lle fai dano ou a insulta, ela, para vingarse, fai algunha trasnada, para que aprenda a lección. A min este libro gustoume moito, xa que conta unha historia moi interesante, na que se relatan cousas da vida cotiá dunha persoa mezclada con fantasía. Roald Dahl foi un novelista e autor de contos para nenos e adultos. Recibiu uns cantos premios, entre eles o Premio Edgar. Escribiu moitos libros, como Charlie e a fábrica de chocolate, no ano 1964, As bruxas, no ano 1990, Moa Moa, no ano 1991. Adeus!